Eu son Juan Antonio Alvarellos Areas, son co-titular dunha explotación agraria onde se incorporou unha filla miña que ten 26 anos agora. E, bueno, nós tratamos de facer unha agricultura semi-ecológica, porque creemos que ecológico que é imposible. E, bueno, dedicámonos á crianza de terneros, tamén vendemos leite que comercializamos a través da cooperativa Feiraco. E, bueno, nós, por exemplo, o que nos interesaría é que alguén vira os nosos terneros, que os probara, que viñera a visitarnos, se pode, que nos veñan a visitar, que vexan como os criamos. Son criados ao sistema tradicional, é dicir, maman en vacas nodrizas e son alimentados con forrajes que producimos na nosa explotación. Nos encontrámonos no concello de Musía, esta é Costa da Morte, por supuesto, a parroquia é a parroquia de Bardullas, e o lugar onde nós estamos ahora mesmo vivindo, onde estamos facendo isto, é o lugar de Valdomar. Vivimos unha familia sola, aquí hai varias casas, pero só vivimos unha familia sola en este momento. En todo o lugar? En todo o lugar, sí, vivimos unha familia sola. Hai unha casa que foi reestructurada e onde veñen algún fin de semana, pero como vividores, como moradores desta parroquia, deste lugar, somos nós solos. Temos hobbies como, por exemplo, temos esta horta que estades vendo de frutales, onde hai 54 variedades de frutales, dos que 45 son autóctonos da zona. Esta finca ten unha antigüedade de máis de 200 anos. E, bueno, é unha afición, isto é como a afición. Se alguén quere vir no verán a vela e probala, aquí nosa fruta non a cobramos, regalámola. Os nosos animales salen, é dicir, dáselle a ración, ordeñanse pola mañán, póñense os seus becerros a mamar e despois salen a pastar. Os animales salen a pastar todos os días do ano, excepto días de moi mal tempo que non poden estar pastando. Pero que non houvese pasto, como é no caso que estamos neste momento, que é no mes de diciembre, de que non houbera pastos con abundancia, salen igual a pastar e a estar ao sol. É dicir, os animales teñen unha vida libre, non están encuadrados na cuadra. Utilizas a cuadra, máis ben para alimentarse e para refugio para os días malos. En general están sempre a pasto libre.